onde vamos? O sketch? De que vai o sketch de hoxe? Oh, tema das pensións. Bueno, agora hai unha movida que a xente vive moitísimo. E entón sobra xente. O sea, non hai pensión que lle chegue a tanta xente. Porque, claro, anta xente vivía 80 ou 90 anos, correcto. Pero hai xente, como estades vendo aí, a nosa amiga Esperanza, que xa ten 109. E aí está a tía, non? Non, digo, aí está, non? Ah, vale, vale. Chamámola todos os días, porque un bico moi grande é Esperanza. Non. Claro, unha señora como a Esperanza, que o merece, pero xa vai para 40 anos cobrando a pensión. Eso non hai Estado que o aguante. Eso é imposible. Entonces agora todo o mundo máis de 100 anos, naide quere morrer, naide quere morrer, naide quere morrer. Mirad o que dixo un experto que dixo: hai que empezar a aforrar para a xubilación antes dos 30. Cuidado co iluminado, hai que empezar a aforrar antes dos 30, que a xente que está vendo isto con 40 di, eu xa non empecé, xa me dá igual. Paso. A forrar, di. E canto calculas que podes ter aforrado, máis ou menos, Mon? Máis ou menos, canto calculas? Eu? Sí. Xa está, non hai máis preguntas. Estamos levando unha gestoría, non? Non hai máis preguntas. Vamos con un sketch que trata sobre eso, sobre as pensións, sobre as jubilacións. E para iso recibimos a Eva Iglesias. Vou tomar o café antes de nada. Ben cargado, Porque como din as influencers, hasta que non tomo café non son persona. O almorzo é a comida máis importante do día, Isto sabe o todo o mundo. Mierda, joder. Me te caeu todo pola mesilla, Dios mío. Como ainda estou dormida, ainda teño o cerebro dormido. Lucho! Lucho! Trae un trapo da cociña! A ver, Lucho. Ti eres inútil perdido. Pero é que aparte de ser inútil, tes mala suerte. Porque había 2 trapos na cociña e foste extraer o que non é. Pero bueno, iso xa non é cousa túa, iso é ter mala suerte. Sigues sendo inútil, Lucho, pero con un pouco de espabilación. Dios, é a primeira vez que me sento todo o día. O timbre. É o timbre, non? Menos mal que non temos can. Sí. Porque hai un señor que ve Land Rover que ten 2 casas e o timbre igual que é da súa casa. Cada vez que sona isto, vanllos casa a porta. Vino eu, vino eu.
Non sabía que estabas lendo ciencia ficción, vida fácil. Adelante! Buenos días. Hola. Buenos días, que Moi tal? Son inspectora da Seguridade Social. Quería contrastar uns datos. Pode ser boa persona igual, por eso iso non ten nada que ver, Que é inspectora da Seguridade Social. Efectivamente. E quería... Contrastar uns datos. Contraste. Vive neste domicilio doña Aurora Lamas García. Efectivamente. No, Lamas, Aurora. Lamas, no. É miña nai. Ela vive, que non vive son eu. Pero ela vive. Ajá. Vale. Sí, vive aquí, señorita. É miña nai. É miña sogra, si Ajá. pasou algo, que? Ten 101 anos. Sí, señora. Fixose o outro día. Comprou nos Antronte. 100, si, levámoslo ao Chiqui Park, as Sí, bolas. señor. Dura, aguanta a señora 101, Lucho. Aguanta máis que Herbeló, non hai que nos bote. Sí, 101, sí. Lucho. ¿Qué? Que pasou? Que te calmas? Como Que estás son? falando de miña nai. Ten máis de 100 anos, eso non ten No, sentido. é que- Ninguna persona ten máis de 100 anos. Non ten sentido. Non se dice aquilo de non hai mal que 100 anos dure. Pois tua mãe vai por 101. Non lle faga caso ao meu marido, faga un favor. Pois, veño informarlles de algo Valorado. Era moi... unha galleta. Non, despois, graciñas. A ti non era. É que veño informarlles de algo moi importante. Va, xa sei. Mamá entrou no sorteo este que fan a Benidorm. Non manda venidor, que ela non lle gusta o calor, Manda a San Petersburgo, que lle gustalle o frío moito. Pois, non. Vimos porque imoslle quitar a pensión. Van? Imoslle quitar a pensión. Por desearlle suerte, que outro día para quitarlle un caramelo flipé, imagínense para quitarlle a pensión. Oh. Xo sabía eu. Acabou con todo Trump, quedamos sin pensión. Quedamos todos sin pensión, non? No. Solo a súa sogra. E agora, onde tiña a galletiña esa que me ofrecía antes? Hainos no súper, vai nos comprar. E mire unha cousa, por que Dígame. lle quitan a pensión a miña sogra? Por que? A ver, é que o sistema de pensiones, Sí. vostedes saben que está pensado para xente que duraba entre 80 ou 90 anos, non? Pero o problema que hai ahora mismo é que a xente, hai centenarios, é dicir, a xente pasa máis tempo xubilada que traballando, e iso é unha ruína para un país. Había que poñer un tope aí. Claro, poñeron un tope máximo xa. E cal é o top? Tope. Cal é o tope? 100 anos. Aos 100 anos paranche de pagar. Está ben pensado. E esa xente de 100 anos, a partir de 100 anos, que come frigodedos? Non, pregunto, non sei. É que iso xa non é asunto noso. Va, xa non é problema. Xa non é asunto noso. Así que, bueno, Sí. agora se non lles importa, xa teño que marchar para visitar outras casas. Pero necesito que doña Aurora me firme. Ai, ten que firmar ela. Ten que firmar ela, Ai, sí. ten que firmar ela para quitar. Claro. Está na Ai, aí casa, fallalle o plan un pouco, O sea que ten que firmar a miña sogra para quitar. Sí, ten que firmar Vale. ela. Porque está na casa, verdade? Sí. Non está na- No. Non está, non. No, non está. Sí ou non? No. Onde está? Non está, non. Non Como está. está? Pero e logo onde foi? É unha persona de 100 anos en calquer sitio. É imposible... O sea, como un madrileño na Isla da Rosa que as direccións prohibidas desoriéntase e eso non se sabe onde pode estar esa señora, mira.
Podemos falar un momento aquí? Sí, sí, claro. Onde vai tua mãe? Foi a andar. Foi a andar, a que hora saleu? Ás 10. Xa vai vir. Vai vir, vai. Ela non aguanta máis de media hora andando. Coita. Xa vai vir, ahora que lle decimos esto. Estamos jodidos, que se firma queda sin pensión. Xa, Vai a pensión claro, con claro. carallo. Pois coméntame aquí a miña señora que vai tardar en vir doña Aurora, Sí. Si ben, verdad? É que... Claro, marchou e... Non me diga, pero unha señora de 101 anos, onde vai? Vai en natación. Sincronizadas, son varias. Unha señora de 101 anos En natación, sí, Facendo porque lle natación. mandoulle o médico beber 2 litros de auga ao día e a esa edad, como non teñen sede, a única maneira é ir a natación. Non lle queda outro... Bueno, logo... E tuvo suerte porque antes pola mañá iba a hockey sobre hielo. Pero parou de ir porque lle enfriaban os pés muchísimo e non... Sí, está en natación. Xa, tardará moito en Moito. volver, saben ustedes? Vai tardar moito porque ela, mira, entre que quita o neopreno, Claro, o neopreno, porque ela está moi arrujadiña. Entonces, arrujadiña, o e neopreno... pégase o neopreno todo, Pégaselle, entonces sí. se che dixo eu que vai tardar, tan pa Sí, largo, nada. Non conte con ela hoxe. Bueno, logo, pois daquela terei que ir alá a chegarme ás piscinas, porque iso donde queda máis ou menos... Onde vai ela? Sí, Onde é a piscina? En Abu Dhabi. En Abu Dhabi. Abu Dhabi. como dix? Abu Dhabi. Home, nin que fora o primeiro xubilado que marcha para Abu Dhabi a vivir. Ostras! Pero está lá, non? Ela marchou para lá porque, bueno, non sei, ela nunca se entendeu ben con meu irmán Aí e está. quiso marchar para lá a vivir a Corpo de Rei. A Corpo de En Rei, Abu Dhabi. aí está, en Alá Abu está, Dhabi, sí, señor. sí. Por iso marchou. Sí, por discrepancias co fillo. Sí, con meu irmán. Estaba dando moi mala imaxe da Casa Real. O sea, sei que a súa sogra estaba danando a imaxe da Casa Real. Eu ahora estaba falando de Juan Carlos, pero bueno, tamén miña sogra tamén pode ser que... Abu Dhabi, sí. Bueno, ela decideu marchar Sí. para lá porque dixo que quería vivir nun sitio tranquilo e soleado. Sí, soleado sigue sendo, tranquilo xa menos. Sí, Pero soleado sigue sendo, sí. Pois a verdade é que agora non sei que vou facer con este caso. Case que vou chamar aos meus superiores a ver que me comentan. Pois xa, Vale? se quer que lle fritamos unha costilleta. Veño enseguida, no, graciñas, veño enseguida. Chama a tua nai que non veña, chama. Chama aí que non veña, dille, chama que non veña. Pero será non levou o móvil, para que quero o móvil se non leva? Cago en la vía. Madre que la pillo. Hai que regalarlle unha baliza localizadora neses. Para poder... Sí! Vale. Metiño un portazo sin Non- querer, non- home, Pero perdón. non timbre cada vez que Perdone, sale no, entra, non perdone, timbre. Perdone, bueno, xa está solucionado. A Seguridade Social vaise poñer en contacto coa embajada Con embajada nosa. Non no, temos embajada. para localizar a Aurora Baixada de Abu Dhabi. En Abu Dhabi, vale. O que sí, necesitamos que me faciliten onde vive, en Abu Dhabi. En que sitio vive de Abu Dhabi? Efectivamente, sí. Sabe a miña señora que eu ali non estufo, non sei. Non sei se te acordas cando Ela- fuche a visitar no nombre da calle. Sí, ela vive entrando en Abu. En Abu, xa sin chegar a Dhabi. Sin Sí, chegar a Dhabi. entrando en Vese Abu. Dhabi, desde Abu vese Dhabi. Entrando en Abu a man dereita. Xa pon ali. Vale. Sí.
Pero e se deixan a cousa así como está, Sí, dixo eu. que está a cousa moi tensa ahora, terán ustedes outras cousas que facer. Aurora, é vostede... Mamá, díxenche 1000 veces que non tocaras o timbre. Disculpe. É vostede doña Aurora Lamas García? Non é. Non é. É unha veciña que, perdeu a... Unha veciña que está en shock porque o home deixouna e marchou con lito da Panorama. Vamos a ver. Está pasando moi mal momento. Mira como estará, que está pensando en salir con Pepe Capelán. Entón, desoriéntase de noite. Xa ten atropellado varios jabalís. E nós recollémola cando ven pola casa, pois, non. Recollémola e fritímoslle un ovo, pero non é Aurora, Vamos a ver. Súa muller acaba de lle chamar mamá. Porque lle seguimos a corriente. Sí. Porque se non ela tulia de toda, ela Sí. pensa que é a miña nai, eu dixolle Sí, mamá, sí, mamá, sí, pero sí. non é. Claro. No. Xa está ben de parvadas que vostedes queren tomarme aquí por tonta. Señora, firme aquí e quitamos a pensión. Fago favor. Eu creo que inventamos máis da mitad do sketch. Ai, mamá, puxaste te tía a inventar aí que a señora ahora, que non casi me dá un ataque Señora, de fixo risa. moi ben. Bueno, unha cousa. Tú sabes, Rocío, que aquí Eva Iglesias dice ela pandereteira. Como dice Si, ela? ou. Pero deixame explicarlle a mí, Rocío. Ela di que toca moi ben a pandeireta. Bueno, dixo sempre ou non dixeche? Me dixen que a tocara ben, dixo que a toco. No. Dixen que a toco ben. Tú dixeche que tocaba moi ben a pandereta. Bueno, pois tocoa ben. E hoxe veñen tres pandereteiras, tres cantareiras, tres pandereteiras. Que Top. me tengo que sacar el sombrero. Entón, Que? espérate. A idea sería, cando esteñan as tanxugueiras aí na mesa, que entres tú ca túa pandeireta e a ver que sabes facer. E que? Sí ou non? E facemos aí... Unha muiñeira sempre se lle tocou, Facemos algo aí todos xuntos. A gaita tamén a tocache, dixeche. Toco a gaita... A gaita dáseme moi ben, Dáselle todo ben, menos estudiar os guións, dáselle todo ben. Aplauso para Eva e Rocío.